ir onde ao técnico, tuve que ir ca montaña hasta Mahoma, que está Mahoma ali sentado. Entón, tuve que ir hasta onde está Mahoma. Moi boa tarde, que tal? Eu pensei que vos iba a desolvidar, a todo isto. Se dixo, non vai haber ninguén que lle acorde que hoxe tiñamos directo. Por se acaso algunha de vos non o sabíades, e simplemente caístedes aquí por casualidade ou encontrastes o vídeo ahora, non é usual, o sea, o usual é que teñamos o directo domingo, pero hoxe é sábado, pero como mañán vou a Silleda, domingo, por certo, estades invitadas todo o mundo que queira acercarse ali ao local do BNG Silleda. Supoño que se son desde ali sabedes onde está, e se non poñedelo en Google, que tamén se chega, eu vou non poñer, e vou chegar, Entón, pois eso, que nos vemos. A ver quen anda por aquí. Hola, que tal? Moi boa tarde, tropa. Pilar berroume antes porque tiña mal podado o masanseiro. E despois, cando fun a mirar o vídeo, querida Pilar, fun mirar o vídeo e dixo, é que no vídeo vese horrible, non está tan feo, tiñomolo que enseñar desde outra perspectiva, porque así parece que ten como os jadellos todos para un lado, parece que lle sale a verdad como un espolón xusto no medio, pero non está tan mal como se... Non está tan mal, Pilar desde Guipúzcoa, al calorcito de la casa, porque lo que es fuera se muere congeladita. Pois mira, aquí tamén... Bueno, choveu, pero tampouco non é que fixera frío, non é que estea facendo. O que pasa que a partir das 3 da tarde empezou a despejar, a quentar o sol, e dixo, voume pa a horta, mi madre, que aí de cousas teño para facer na horta, vou ter que meter xente ao xornal, porque está todo para facer, todo o que non se fixo en diciembre, en xaneiro, en febreiro e en marzo, vai haber que facelo todo de golpe en abril. Eu normalmente, por estas fechas, a miña horta estaba limpa, impecable, podada, todo preparadiño, amarrado, todo, e os bancales xa preparados nada máis que para recibir as plantas, xa tiña as composteiras vaciadas, non teño nada deso feito, nada. Bueno, desde Buenos Aires, José Luis. Que tal, José Luis Ribeira? Que tal? Moi boa tarde. Estou esperando para compartir un espacio para saludar a todos os meus paisanos e paisanas que estamos por aquí. Pois desde Buenos Aires, desde Galicia, dixo, hasta Buenos Aires, mando un bico. Eu hoxe fixen magdalena. Eu acabo de fijar que esta magdalena ten forma de boca. Vos vedes? É rara. E vai. Bicos para todos. Hola, que tal, comunidade? Mar tamén nos anda por aquí. Buenas tardes, si se pode decir, pues, después de todo el día de poalla. No. Pois aquí, Celia, estuve na horta, o sea, fixen 3 vídeos para vos enseñar cousas que teño na horta, porque gana de enseñar vos cousas, xa teño favores, que non sabía que os tiña. Porque, claro, en outras circunstancias eu vigilo moito a miña horta, paseo moito por ela, sei como está cada esquina da miña horta, sei como está. E podería ir de noite buscar calquera tipo de erva que me fixera falta ou tal, as apalpadas, porque sei como está a miña horta, pero este ano non. Porque chove todos os días e todas as noites tamén, para non perder o costumbre. Esa teño favóns. Bueno, non me podo creer. Esta magdalena é rara, Mira o que tiña debaixo dos labios, tiña 2 buratos. Agora ten 2 ollos. Ai, miña brava Madalena. Que me queres dicir, Madalena? Ahora parece que está triste, parece que está así. Non fagades caso, Que tal, mi querida Nusca? Moi ben, Mar, que tal che vai a ti? Moi boa tarde, Nusca. Bo sábado, hello. En inglés tamén. E can é este? Teyaki Duronaka. É que ten un nombre difícil, pero xa me acordo de habelo intentado dicir de tirón outras veces e non me sale.
Teyaki Duronacan. Buenas tardes, Nusca, que tal, Pilicupeiro, que tal, Pacucha? Tamén boas tardes, mándame tes rosiñas, mira que guai. Hola, saludos a todo o mundo. Susanita, María Souto, aquí está tamén, moi boa tarde, Marita, Belén Vázquez, Vázquez Lema, desde San Cristóbal, non, Vázquez Lema non, pensei que era outra Belén. Moi boa tarde desde Cuntis, Dino Rosa. E Nelson desde Portugal. Hola, que tal desde Portugal? Moi boa tarde. Tes unha axenda que vai a superar o do impresentable. Mira, non me queixo. A ver, non me podo queixar, porque non me imaginaba eu que o sea, eu fíxime autónoma non fai nada, fai un ano. E claro, eu non sabía como me iba a ir, entonces, pois, claro, empezaron a chamar para facer charlas, para dar charlas, e dixo, bueno, pois, a ver, sempre que podes enseñar cousas a alguén. Claro, porque non sabía o que me iban a chamar de tantos sitios. Entón, pois nada, eu encantadísima, porque xa sabedes que me gusta moito falar, sobre, mirade como falo, estando aquí eu sola, quero dicir, este é un monólogo, ainda que vos lea, se puderades falar vos, ainda era unha entrevista ou era así, pero a mí gustame moito falar, así que, se me chaman para falar, eu sei que vou encantada, e mañá vou estar en Silleda. Depois xa vos irei avisando, porque para a semana teño outras, tal, teño todo o mes deste, o mes de abril, cheiño de sitios aos que ir dar charlas, por todo Galicia, así que estou segura que en algún momento vaiche coincidir cerca da túa casa, só tens que estar pendiente, porque ireinas anunciando a semana esa, ou sea, o lunes ou así, direivos o que fago o resto da semana, ou algo así. Bueno, moi boa tarde, Olga, Monse, que tal? Por fin conseguín abrir o directo, non sei que pasa, que nunca me deixa entrar. Como que nunca che deixa entrar, Monse? Que eu acórdome de verche por aquí. Fátima, hola, que tal? E lle dando aos me gusta, que mira, son de 101 personas, que eu non pensaba que houbera tanta xente, ao cambiar así de día o directo, pensei que non habría tanta xente, pero só hai 43 me gustas. Iso non pode ser. Ten que haber máis me gustas. De verdade que non vos van a cobrar nunca nada, o sea, darlle ao me gusta é un apoio que me facedes que non costa cartos ningúns. Cero. E a min axúdame moito. Buenas tardes, Nusca, hola, que tal? Un bico moi grande de Susana Artesanía. Luna Azul, que guai. Non sabedes o que me pasou con Susana. Susana fai cousas moi bonitas artesanales e vendeas, pois ten unha plataforma aí en Insta que se chama así, Artesanía Luna Azul. Entón, claro, eu compro, as miñas joias non son de ouro nunca, nin de plata, bueno, algún ao mellor teño, pero non porque a comprar eu por gusto, quero dicir, porque as teño, pero eu compro artesáns. Gústame máis as cousas que están feitas así a man, con cordas, con pedras collidas da playa, non sei, gústame máis. Entón, un día comprínlle uns pendientes feitos con un corcho, como se fora con lentejuelas, así, simulando como unha pandereta, moi chulo. Resulta que un día, pois, apareceu-me unha das lentejuelas rota. Eu pensando que estaba falando ca artesana, ca persona que mos fixera, e eu falando con ela todo o tempo, rompeume isto, e ela dixíndome, pero onde te rompió? Que te rompió? Pero non o estás vendo, rompeume unha, como se di, unha, agora non me acordo como se chama aquela da pandereta, Dios mío, mi madriña. A ver, dixídeme aí como se chaman as chismas da pandereta. Unha ferreña, coño, unha ferreña. E dixo eu, non ves que me rompeu unha ferreña? E ela, con toda a educación do mundo, si, me doi, pero es que, claro, ela non sabía o que era unha ferreña. E dixo eu, pero non ves na foto que está unha ferreña rota? Ela aprobe, miraba, e non vía nada fora do normal, porque non sabía o que era unha ferreña.
E con toda a educación, si quieres enviármelo, me muestres onde está dañado, yo lo intento reparar. E digo, esta tía, que lle pasa? O sea, non ve logo como que lo intenta reparar, ten que abrir o corcho e meterlle unha ferreña nova. E hasta que me din conta pero tuvemos unha conversación larga e tendida, hasta que me din conta, digo, que ti non eres a que me fixo estes pendientes. No, pero yo te lo arreglo, non te preocupes, envíamelo. Ai, desde logo, topo ás veces con xente máis parva como a min e con xente tan bonita como esta xente con Susana. Mándoche un bico, Susana. Hola desde a Coruña, dinos Loli Vázquez e Manolo. Hola a todos, desde Abegondo, estou facendo os bancales. Está todo o mundo facendo os bancales. Mira, Dios nos libre que a cousa non vos guste, porque este ano non sei a cantidad de xente que me dixo que xa está facendo os bancales. Non é que eu fora a inventora dos bancales, cuidado. Pero, bueno, sí que eu penso que fun a primeira que os fixen tan altos, porque os bancales así, ou todo máis así, do alto dunha loseta destas que é como un ladrillo plano, que tampouco xa non me vai acordar. Pois hoxe teño así a mente nublada, é a menopausia que me nubla a mente, non me deixa pensar, ben. Bueno, pois eso, eu empecemos a facer altos e ora hai moita xente que está facendo os bancales. Eu espero que vos guste. Hola, Nusca, desde a Coruña, hola, boa tarde a todos. Podrías dicir... Vamos a entrar en materia, que aquí se empeza a haber preguntas. Por favor, idelle dando ao me gusta. Digo en serio, para min é moi importante que lle deades ao me gusta a 100 personas que estades aquí, 109. Só hai 57 me gustas. Non pode ser que esteades aquí e que non vos estea gustando o vídeo. Ou eu non estaría mirando un vídeo que non me gusta. A ver, dinos, Ana, podrías decir a mezcla para a mosca da fruta? Un día dixéchela e non anotei. Pero a que te refieres con a mezcla para a mosca da fruta? Para atrapar a mosca da fruta? Dudo moito que eu dera unha mezcla para atrapar a mosca da fruta, porque o mellor que funciona para a mosca da fruta é un atrayente con feromonas. Un atrayente que atraia aos machos. E sí que hai que empezar a poñelas, pero, bueno, o mellor é unha trampa con feromonas, para que se sintan atraídas de verdad. Porque realmente, si temos fruta, e agora cada vez, o sea, é un problema moi común, porque xa estou vendo que está instalado en todo o norte de España. Esa era común no sur de España, ou da mitad para baixo, xa era común, era unha cousa común. Pero da mitad para arriba aquí non a conocíamos, hasta fai uns anos non sabíamos o que é. E agora sí que conocemos, sabemos o que é. Pero a mellor maneira de coller a mosca da fruta é con unha trampa cromática, o sea, un recipiente que sea amarillo, cromático amarillo, como o meu mantel, porque se sinten atraídas polo color amarillo. Non é por outra cousa máis que porque o amarillo indica máis ou menos que unha fruta está máis madura, non? Sempre cando unha fruta é madura, pois tira máis ao amarillo, ao naranjado, non? Bueno, non sempre, pero sí. Despois, outra cousa que atrae moito as frutas é o olor. O sea, pode haber, en vez de atrayentes con feromonas, pode haber atrayentes de olor de fruta madura. Eso sí que tamén o pode haber, pero só vai a funcionar antes de que a fruta madure, porque despois, te imagínate que tes 80 moscas da fruta na túa horta. Ti non as vas a ver, porque son moi chiquitinas e tal. Voulas a enseñar. Voulas a enseñar de verdad. O sea, eu son unha persona que me documento para despois explicarvos as cousas. Entón, anduven á casa e captura de moscas da fruta, da Ceratitis capitata, chamas así, Ceratitis, non me estou inventando o nome, podedelo mirar. Vedela como é, bueno, non ides a apreciar,
pero a ceratitis é así de chiquitina, o sea, como a mitad dunha mosca normal doméstica. Ten o aspecto máis ou menos dunha mosca normal doméstica, pero cunha diferencia. Mira, vou a poñer grandísimo e exagerado, Unha mosca doméstica, pois ten as alas así, bueno, máis ou menos, non? Pero a ceratitis capitata, vou a dibujar do mesmo tamaño, pero é a mitad, ou menos da mitad. A ceratitis capitata fai esta forma. As súas alas son como máis triangulares, ábreas moito máis, non? Casi como unha polilla. Pero as súas alas, agora vou dibujar aquí unha ala grande de ceratitis capitata, a da parte esquerda. Imaginemos que aquí, pois eso, o corpo da mosca, e para cá outra. Bueno, pois a ala é transparente, como a da mosca común da casa tamén. Pero ten como uns dibujos, como unhas nervaduras, así aquí e máis así aquí, como castañas, como un patrón dibujado en color castaño. Por riba do transparente ten esas cousiñas e castañas. Claro, ti imagínate que tes 200 moscas na túa horta e ti poslle unha trampa con aroma a fruta madura, non? Ou metes un cacho de plátano ou unha masán que estea moi madura, que estea case a punto de fermentar, porque é cando solta máis vapores, digamos, non? E ti dentro desa trampa podes botar un pouquiño de agua con un pouquiño de aceite, dá igual que tipo de aceite, dá igual que sexa aceite de nin ou aceite de oliva ou un pouquiño de xabón potásico ou de xabón, dá igual, porque o que interesa é que unha vez que caen dentro da trampa ou non ser capaz de salir, si tocan agua que non sea capaz como a desprenderse da agua, non? Si ten como un aceite, xa lle quedan as alas tal, morren terribles sufrimientos. Bueno, aquí íbamos, que... Pero claro, ti imagínate que tes na horta, pois madurando, Claudia, xa, ou pexegos, naranxas, outras masáns, as freixoas, os nísperos, ou calquera outra cousa que lle resenda ben. Ti crees que unha mosca que ten o olfato tan ben desarrollado que se vai a deixar atrapar por unha pequena trampa que teña olor a masán madura cando ten ao seu alrededor un festín que flipas de masáns madurando? Pois non. Entón, eu non sei se algún día ao mellor falín de botarlle algo de mejunje, que pode ser, pero dudo moito que eu dixera con este mejunje vas a atrapar a mosca da fruta, porque non é así. O sea, eu o que recomendo é a feromona. Unha pastilla de feromona en unha trampa cromática amarilla, se pode ser, ou naranja, ou verde fosforita, unha cousa que lle chame ben a atención, e a trampa, o sea, o que é a pastilla co cheiro a feromona, na parte de arriba suélese poñer, ela síntese atraída, entra para dentro, e despois non é como capaz a salir, a encontrar a salida e quedase ali. Entón, pois eso, eu supoño que dicen eso, esa non sei onde deixen as gafas, aquí claro, e dime avisando de vez en cando, tes as gafas na cabeza, para que me acorde, porque non me acorda, sei toquín aquí, agora xa non vexo. Vamos alá. Hola, Nusca, desde Coruña, moi boa tarde a todos, disculpe, que lenguaje habla? A ver, como non vexo máis... Sí. No, saliron todos os mensajes, tiñaos parados. Aro, pel, ferreñas. Xa Carlos me estaba axudando, vale. O sea, sábado, que pasou? Madre mía, pero quedaronme bloqueados os mensajes e non me estaban como aparecendo, sabes? Son cousas do directo, estas cousas pasan. Cerca da estrada ves? Sí, vou a ir a cerca da estrada. Nusca, ti non eres todavía consciente de todos consciente, e todos nós, o imprescindible que vai a ser os teus coñecementos para o futuro. Si que sei, Carlos. De feito, a ver, non o falo por non ser alarmista, nin tal, pero... Vos imaginádevos, non?
Hai unha zanahoria por aí que está media pocha, está dando que facer. Imaginádevos que deixa de haber, xa non digo máis, pero petróleo. Xa non digo máis grave, digo petróleo. Toda a consecuencia que vai a traer detrás, porque pensamos, bueno, pois a mí o petróleo, pois vamos a quedar sin gasoil, sin gas, sin butano, sin bombonas de butano, sin transporte, se non hai transporte non hai camións, se non hai camións non poden traernos a comida de outros lados. Donde quereríades estar? Eu o máis cerca posible dunha horta, rodeada totalmente de naturaleza, para poder ir coller 4 paus ao monte, facer unha pequena fogueira e con 2 oviños de galiña e unha cebola que teña na horta facer unha tortilla. Quero dicir, sei o que quere dicir Carlos tamén. Sí, sempre estou con vos, pero cóstame abrir o directo ao principio, non sei por qué. Que sepas que non se puxo nadie en contacto comigo para pedir o kéfir. Joder, Monse, mira, de verdade, eu non sei se é un chaval ou unha chavala, porque ten un nombre destes que non é definido, pero, a ver, Monse, que está cerca de Vigo, pode darvos kéfir. Se hai alguén aquí que queira nódulos de kéfir, non vos dá kéfir, davos nódulos de kéfir. Se alguén do que está aquí quere, pois eso, Monse Ote en Insta e poñedevos en contacto con ela porque vos pode, se son desde cerca de Vigo, podevos dar nódulos de kéfir. E esta persona, pois, é que me dixo varias veces, se lle pedín amistad, pero pois non sei como facer máis, ao mellor, pois non sei. Bueno, este é a Ceratitis capitata. Mira, casi se lle ven as alas transparentes. Aquí teño dúas pegadas con cola transparente para que se puderan ver, e aquí teño outras dúas sin poñer. Bueno, metinas aí cando as metín estaban vivas. Fun moi cruel, pero elas tamén son crueles comigo, entón, pois, non se acaban de ver. Bueno, pois eso, esta. Ceratitis capitata. Idevos facendo con hormona sexual atrayente da ceratitis capitata. Mosca do Mediterráneo tamén, ou mosca da fruta, aínda que hai varias, Si a feromona é millor, a feromona, si é millor que poña no paquete para ceratitis capitata, é como máis mellor. Se pon mosca da fruta pode ser para calquera cousa, pode ser atrayente ou pode ser que non sei. Tranquila, la horta nace, crece con ti, con miña nai. José Luís, cóstame moitísimo entender o mensaje que me queres mandar. Volveme a escribir, porfa. Ola, Nusca, cambiaches o día? Non cambié. Bueno, sí, en teoría sí que o cambié, porque hoxe é sábado e normalmente facemos o directo os domingos. Pero mañá vou dar unha charla a Silleda. Estades invitadas a ir, porque é entrada libre, hasta encher aforo, pero teñen un bo aforo, así que non vai haber moito problema. No local do bloque Silleda, do bloque de Silleda. Entonces, claro, como mañán non podo estar con vos, pois dixo o domingo pasado, preguntín, queredes estar o sábado? A maioría da xente dixo que sí, e aí están 131 personas aquí a pé del cañón, por iso cambiamos o día nada máis. Escoita, 130 personas, 80 me gustas solo. E dille dando, Nusca, debido á guerra, vamos a vivir a vida de antes cos cultivos. Ao final o de antes volve. Bueno, a ver, esperemos que non. Non vamos a poñernos no peor dos casos, pero eu xa solo falo do combustible, do gasoil, do petróleo, que temos que usar para todo. Si nos deixa de vir,
Vos imaginadevos, agora está a un par de euros, non? Mais ou menos, bueno, hai sitios nos que está un pouquiño por riba e outros pouquiño por baixo. Si sube, que vai a subir máis, ou pode chegar a 5 euros o litro, porque non han de poñer. E haberá xente que o poida pagar e outros que non podamos pagalo. Así que a mí me gustaría estar contigo. Ide vindo, terei que poñer un aforo limitado tamén, na miña horta. Me gustaría estar contigo, mis hijos y mis hilos y mis piedras. Yo te ayudo con lo que sea, hasta con el kéfir. Yo tengo nódulos de kéfir en Asturias. El fin de semana en Ferrol. Mirade, si hai alguén aquí, que maravilla, moitísimas gracias por axudarme a repartir nódulos de kéfir. Si alguén dos que estades aquí ou así son desde Ferrol ou de Asturias, no fin de semana en Ferrol e o resto de semana en Asturias, Susana pode vos dar nódulos de kéfir. Existe algunha trituradora para os residuos orgánicos da cociña nun piso? Sí, Isabel. De feito, sabes que pasa? Que aquí non o temos como moi normalizado porque nós botámoslo á cañeira, á meda, á composteira, porque temos sitio, pero en sitios onde non teñen, para triturar ese tipo de residuos, no mismo vertedeiro teñen como unhas cuchillas, activan o aquele, fan prrrr, e no mismo burato do lavadero dos platos xa teñen a trituradora e vai máis a un recipiente. Non sei o que costará, pero non creo que sea moita inversión porque non ten chips, quero dicir, é só unha cuchilla de cortar que vai conectada á luz, pero sí que hai. Que conseguimos con eso? Que generamos os mesmos residuos, pero ao estaren triturados non aumentan tanto, quero dicir, compactamos máis. Entón é como máis fácil de transportar, de levar para un tanque orgánico ou para darlle a alguén que faga compost ou así, é nos moito máis doado. Saúdos dende Fuerteventura. Moi ben, Felipe, pois un saúdo tamén para Fuerteventura. Nusca, a xente non sabe que basicamente comemos petróleo e cada ano vai menos. Comemos do petróleo, o sea, non é que comamos petróleo, pero comemos basicamente del. O mundo móvese polo petróleo. Transformado ou sin transformar, todo o gas, o gasóleo, a gasolina, o queroseno, pois deixaría de haber vuelos de avións, deixaría porque se non hai combustible. Bueno, dinos, Monse, vamos a ler un mensaje bonito. Eres un amor, Nusca. Hai un caracol por aquí. Xa alguén o retirou, mira que ben. Eres un amor, Nusca, non podes deixar de facer este traballo nunca. Bueno, mentres non nos quiten internet, porque tamén o poden facer cando de a gana, con darlle así o pitoco. Quedade sin datos, fuera internet. Aínda que non teña preguntas, gústame oírche sempre. Xa te queremos moito e esperamos ansiosos este momento. Ojalá poida conocerche. Pois, Monse, a ver, eu de verdad que este mes de marzo e este mes de abril vou andar viaxando un montón por todo Galicia, dando cursos. De onde eres ti, Monse? De onde eres, Monse? Así que seguro que vai haber unha oportunidade para que nos conozamos e nos deamos unha aperta. Dime algunha que? Isabel, non podes mandar un mensaje a cachos. Eu non podo ver todos os mensajes cantos mandades, porque son mira, ahora 140 personas, síguenos 80 me gustas. Sigo sin entendelo. Pero bueno, son de 130 personas que ao mellor ás veces non escriben moito, pero ás veces escriben, pois 20 personas, sabes? Eses 20 mensajes entran así de repente, suben para arriba, desaparecen no limbo. Van para o cielo e non os volvo a ver. Entón, cando queres facerme unha pregunta, Isabel ou calquera das que estades aquí, non me fagades o que supoño que fixo Isabel, que seguro que máis arriba púsonos Nusca, porfa, dime algunha Non vin o mensaje, e o segundo mensaje que o lin por casualidade,
ponme, dime algunha, porfa, algunha que non sei cal é o mensaje. Entón, cando escribades un mensaje, parádevos, que tendes tempo, mira, ainda falta media hora, tendes tempo, parádevos, escribide ben o mensaje, pero escribide o completo, o que me queredes preguntar todo nun mensaje, porque se cortades o mensaje en dous, posiblemente non ves ou a primeira parte ou a segunda parte, e quedome sin poder responder. É unha pena, xa que vos lín o mensaje, sabes? Por favor, os que estades olvidando de darlle ao like, Nieves desde Vigo está de acordo comigo, eu tamén con ela, que lle deades, por favor, ao like, que non costa nada. Nusca, la patata del aire, ¿cuándo se puede pasar a la huerta? Si, mira, a pataca do aire, chayote, xuxu, chuchu, como se chama máis? Bueno, pois eses nombres, chayote, pataca do aire, tal. Si a plantades, tendeslle que buscar, este é o principal que tendes que facer, tendeslle que buscar un sitio que non sea encharcado, que sea un pouquiño o terreno como elevado, que non sea un terreno que apelmase moito, que quede duro, que a chuvia se poña duro, non pode ser así, porque senón non lle vai ben ese ano e po ano non vai a rebrotar. Pero se lle pos un terreno ben preparado para ela, e se queredes explico vos como prepararlle ben o terreno para unha chayote, unha pataca do aire, para que vos dure eternamente, o sea, que a plantedes só unha vez e xa está, teredes comida para vos, para os animales e para todos a casa con unha sola planta e para regalarlle aos veciños. E cos tempos que se veñen, me parece que é unha das millores plantas que podemos ter en mente plantar. A pataca do aire plantas o que é a pataca enteira. Hai quen lle quita o dos lados e planta só o que é a cuña, a pepita. Eu prefiero plantala toda. Teño varios vídeos no meu canal de YouTube explicando como plantala, cales son os errores á hora de plantala, como coidala, como emparrala, como cociñala. Teño un montón de vídeos sobre a chayote, sobre a pataca do aire, que tendes que ir a mirar. Porfa, cando acabe este directo, poñedevos en tareas pendientes. Ides a YouTube, na lupa, que hai así unha lupa buscadora, clicades na lupa, ábrevos o abecedario e escribides Nusca. Eso é imprescindible, porque senón vai vos a levar aos vídeos de moita xente de todo o mundo. Eu prefiero que vexades os meus. Poñedes Nusca, patata do aire, ou pataca do aire, ou chayote. Poñades como poñades, tanto chayote con Y como con I latina. Vai vos a levar a vídeos meus de eso. Teño vídeos de recetas, teño vídeo de como coidala, como plantala desde cero, como tal. E, bueno, a pataca do aire, que me vou polas ramas do... Vou a responder a Reyes Sarce. Xa debería de estar na terra, porque a pataca do aire, a non ser que a compraras agora que veña de fora, porque aquí non hai aínda, se a comprastes de fora, tens que esperar a que a pataca bote gomos, porque plantala así, sin máis, non vai a proliferar moito. Entón, pona como envolveita en unha servilleta de papel mollada, que estea sempre mollada, en un sitio onde non lle dé moito o sol directo, pero si luz, e en pouquísimos días vai xa empezar a botar un gomo e máis raíces. Ese é o momento de plantala. Cando? Pois tan pronto como che bote os gomos e as raíces, canto antes, mellor. O sea, xa poderías plantala desde febreiro, marzo, abril, sabes? En maio, ao mellor, xa vai algo tarde, porque ten que sacar todas as ramas, necesita unha estrutura pola que ajadear, ou unha alambrada, ou un cierre polo que poder guiala. E levalle tempo, quero dicir, despois é unha explosión de toneladas de comida nunha sola planta, así que, pois eso, despois ide mirar os vídeos que teño sobre chayote, que vos vai a resultar interesante se vos interesa este tipo de cultivo, quero dicir, porque eu fago os vídeos con todo cariño. Mirad, hai unha cousa que me molesta soberanamente. Mira que hai poucas cousas que me molesten, pero esta é unha delas. O sea, eu cando hai moita demanda, que moita xente me pregunta a mesma cousa, sempre cando teña tempo, que eu teño moitísimos vídeos para facer, que quero facer por enseñarvos ben
como se fai, ou, bueno, como o fago eu. Non é que eu estea na posesión da verdade absoluta e que eu sea a única do mundo que sepa como facer. Eu digo como o fago eu, por experiencia propia. Levo toda a miña vida na horta. Nacín na horta. Querendo ou sin querer, aprendín todo da horta. Levo toda a miña vida cultivando, vendo errores, vendo... Entonces, eu fago os vídeos con moito cariño e con moita insistencia. Non me refiero aos vídeos cortos, que son reels, que normalmente fago, claro, nun minuto é imposible explicar todo o que queres explicar sobre un cultivo ou sobre un problema da horta, ou é imposible. Porque despois, claro, ti pos ese vídeo e surgen 800.000 preguntas de dudas que quedaron, que é normal, claro, en un minuto non se di todo. E por iso fago os vídeos para o canal de YouTube, por iso tuve que abrir YouTube, non? No canal de YouTube, o sea, eu esforzome moito en que non se me olvide nada. Ás veces, pois, fago como unha lista que non se me olvide isto, sabes, para estar ali na horta e facervos o vídeo ben. Intento facelo o mellor posible, enseñar co miña humilde cámara de vídeo, que é do teléfono, que eu non teño nin cámara de vídeo, nin teño ordenador, nin... Eu fago todo aquí e intento facelo o máis claro posible para todas e todos vós, porque a mí non me interesa ter os meus saberes para min, non me valen para nada, quero dicir, o que quero é enseñalos. Pareceme moito máis produtivo enseñarlle á xente como se fan as cousas. Entonces, eu paso-me horas, non vos podedes imaginar o tempo que leva un vídeo corto, non digo eso, que ao mellor hai vídeos que fago en 15 minutos e outros que me levo pois un par de horas, pero os vídeos de YouTube, mentras o gravas e o editas e o subes e o baixas e miras a calidad e non está ben e o subes ao canal de YouTube, podo emplear ben unhas 8 horas seguidas. Bueno, seguidas non, porque ás veces non teño 8 horas, entonces agora gravo, mañán empezo a cortar, despois edito, levo unha traballeira que flipas, E entón hai moitísima xente que... Moitísima non, perdón, non hai moitísima, pero hai algunha xentiña repugnante que flipas, que me di por riba do vídeo, se empeza a mirar o vídeo de media hora, e parecelle que falo moito, e parecelle que é moi largo. Entonces non se molesta en seguir mirando o vídeo e ponme nos comentarios, non? Mira, teño unha pregunta, como se fai tal cousa para iso que estás enseñando? Non me dá a gana de responderlle, escribindo, non me dá a gana, me niego rotundamente, porque antes facía. Pero digo, pero esta é unha tomadura de pelo, tío, porque eu digo no vídeo, o sea, se ti queres aprender e o único esforzo que tens que facer é mirar durante media hora un vídeo ou poñelo a velocidade duplicada e miralo en 15 minutos, pero resulta que o teu tempo é valiosísimo e non te apetece perder 15 minutos en escoitar as miñas explicacións todas. Entón, faime preguntas que respondo no vídeo, faimas á parte. Négome, antes facía, pero dixo, non, porque me parece que é un cachondeo, que se están burlando de min, parece unha burla. A miña contestación é, eso só respondo no vídeo, moléstate en miralo se queres, e se non te queres molestar en miralo, vaite a outros canales, que seguro que encontras vídeos de 20 segundos que te explican exactamente o mismo que a min en media hora. Pero segurísimo, eso estades todos daqui de acordo, que é mentira. Ninguén pode explicar en 2 segundos o que eu explico en media hora. Entón, claro, eu ese tipo de preguntas moléstanme porque cando lle digo, cando lle poño, mira, eso, pois molestínme en telo en conta, en gravalo, en que quedara ben explícito enseñando na cámara, enseñando ben o que estou facendo, entón, telo reflejado no vídeo, mira o vídeo. E ainda encima volvense a molestar e volvenme a dicir co tempo que che costou escribirme esta contestación tan borde, xa me tiñas contestado a pregunta. Xa, pero a cuestión non é que non quixera ser borde, é que quería ser borde e deixar claro que o meu traballo
Acabouse cando fixen o vídeo. Se ti non tes os minutos necesarios para aprender e que és unha profesora particular, tes que vir a clases. Aí xa falamos de precio, aí xa, porque ver os vídeos en YouTube é gratis. Ou non? Pois eso. Dios, que desafogue, Dios mío, que ti máis aliviada. Gracias por me escoitar. E a todo isto, a ver, cando ves por Ourense, pois tamén teño pendiente ir a Ourense, a ver, onde está a lesma? Habla portugués ou español? O catalán? Falo gallego, Adrián. Parece mentira que seas castellano falante ou de onde eres? De Sudamérica. Se eres de Sudamérica, compréndoche, pero se me preguntas portugués, español ou catalán, pois eres de España. Falo gallego, de Galicia. Hola, buenas tardes. ¿Me puedes decir si puedo sembrar el césped en este momento? María del Carmen. Paréceme que é un tempo inadecuado. En outras circunstancias, se non chovera tanto, que non me dis de onde eres tampouco, entonces, pois teño que supoñer que eres pois de por aquí. Claro, é que depende de onde eres. Cando se pode plantar os céspedes? Cando se acabou totalmente o riesgo de que haba demasiada chuvia como para facerche os regueiriños e levarche a semente do céspedes, porque os céspedes, ou a erva en general, preparas o terreno, aplánalo, rastríllalo un pouquiño se queres opar un pouquiño o primer centímetro de terra e sementalo así e deixalo así. Non se enterra, non se tapa, non se cubre, deixase quedar así. E que pasa? Se o deixamos a intemperie, hai riesgo de que caia unha tromba de agua, as sementes, ca agua flotan, se ainda non están agarradas ca raíz, e xúntanse todas e tes calvas nos céspedes. Entón, cando se planta os céspedes? Cando acabe de haber riesgo de chuvia e antes de que veña calor intenso. Dependendo da túa zona, pois mira ti xa cando ten que ser. O mes, quero dicir. Este ano choveu moito, que normalmente se só poderías plantalo en marzo ou en abril, pero co que chove. Aínda podo podar unha maceira? Si podes, Marita, mira, o sea, porque este ano é inusual de todo, porque choveu moito, aínda non hai temperaturas altas, aínda as masanseiras, por causa de que o chan aínda está frío, a terra non colleu temperatura, e aínda non empezou a facer calor suficiente, tanto as masanseiras como as pereiras aínda non despertaron, aínda non empezaron a pujar, non empezaron a botar os pequenos brotiños que son como postilliñas verdes, non? Aínda non empezaron a facelo, o sea que en outros anos irías tarde, porque se estarían con folla totalmente, tanto as masanseiras como as pereiras, pero como aínda están en letargo, pois aínda sí, estás no último, pero sí, aínda podes podala. E non lle deas unha podadura moi intensa, supoño que será só clarear un pouquiño, sanear e listo. Se vas a facer unha poda de rejuvenecemento ou así, non te aconsello, espera para o ano que ven ou así, pero agora cortar ramas a jordas igual é un pouco tarde. Que máis por aquí? Habla portugués, español, maceira. Cando vienes por... Nieves, non ves a lesma, Saludos desde Fuerteventura, eres a mellor. Non vou ser. Cando vienes por Ourense? Pois, sabes que pasa? Que as datas vou na sair... Eu non dou concertos, quero dicir, como para poñer un cartel que diga datas dos concertos de marzo, tal día en tal sitio, tal día en tal sitio, entrada, compras, tiquetea.com. Eu dou charlas e dependendo se son charlas ao mellor son para particulares, outras veces son como para asociacións e só para socios, outras veces é como para sitios que só vai a xente que teñen eles. Bueno, pois está. Entón non é que poda anunciar todas as charlas que dou como libres logo, de entrada libre, non? Entón, pois nada, eu irei nas anunciando semana a semana. Non era esa a do coche? Tes toda a razón, non sei de que falades. Non te enfades, muller, non me enfado, desfugín con vos, aquí que estamos agora en petit comité, entre nós, pois desfugín, nada máis, pero non me enfado, para me enfadar a min, cuidado.
Unha pregunta. A miña moza Uxía pregunta a miña moza Uxía se o aguacate se dá ben en Galicia. Sin lugar a dudas, o sea, o aguacate leva en Galicia moitos máis anos dos que pensabades. Na miña aldea había aguacateros e non se sabía aínda como se comían. Quero dicir, non sabíamos para que eran. Non nos gustaban tampouco, non vais a pensar. Pero os aguacates sí que se dan ben en Galicia. A ver, tamén direi que non soporta ben as heladas, non soporta os encharcamentos, nada, e, sobre todo, non lle gusta nada o vento norte, o vento frío, o vento cortante, huracanado e tal. Entonces, é verdad que se eres da zona costeira de Galicia ou do Cantábrico todo de España, vanse a dar un pouco millor que se eres un pouco máis do interior, donde neva, donde fai, pois eso, heladas nocturnas e tal. Pero, bueno, que con que o proteja ben os primeiros anos, cando chegues ao otoño, estacas arredor e a cubrir cunha lona, con un plástico que sea transparente que lle deixe facer a pouca fotosíntesis que poida facer, pero que non o dañe tanto o vento, depois recupera. Pero sí, danse ben, dille que sí. Dille a Uxía, era Uxía. Uxía, dille a Uxía que sí, que se dan ben. Non fagas caso, Nusca, a xente que escoita vea hasta o final as cousas, sabes? Que pasa, Nusca, a xente non escoita con atención, nin lé con comprensión lectora. Tamén é verdade. Nin mira con atención, é todo rápido, é que é verdad que queremos todo para antonte, next, siguiente, empezas, hola, boas tardes, quería vos enseñar os siguiente, se non mo enseñastes en 3 segundos, xa non me interesa. Somos así. Eu sei no, Carlos, sei no. Nusca, a mí me encanta como explicas e te besos sempre, que podo, non lle des importancia a esas personas. A lesma do coche. Sí, pode ser, pero hai máis, quero dicir, son máis. O sea, algunhas persoas, aínda esta semana, amenazoume unha persona, dicíndome, escribíndome, o sea, molestouse en escribir, mira ti que me importa a mí que me sigan ou que non me sigan. Se me interesara vender os vídeos realmente, se eu quixera vender vídeos e vivir únicamente das redes sociales, con casi 300.000 seguidores, pensades que non sería capaz de vivir das redes sociales? De verdade, en serio, pensades? Eu falaría en castellano, se o que quixera era vender vídeos e para ganarme a vida solo coas redes sociales, pois podería o facer. Teño casi 300.000 seguidores en todas as miñas canles. Xa é unha canteira jopa, pero a mí non me interesa. Eu, sobre todo, vou a manter o meu idioma e a miña variedade dialectal. Eso por encima de todas as cosas. Hai xente que me amenaza dicíndome, pues, unha seguidora menos, dime, escribindo así, unha seguidora menos, hablas demasiado para non contar nada. Podrías dicir lo mismo en... Bueno, alá me daba as explicacións oportunas de como teño que facer o meu traballo na miña casa. Dábame ela as leccións oportunas. Amenazoume con marchar, pero non marchou. Quedou aí por si acaso. Por si acaso algún día lle fago caso e fago os vídeos ao seu justo. Pois sí, é que sempre hai xente para todo. Sí, en Cangas, non faz ben. Moi ben falado, se non se preocupan por ver o vídeo completo, estaba che boa. A mí me encanta verte, oírte, me haces mucha compañía. Cuando trabajo, por cierto, hice el queso de kéfir duro, buenísimo, y aprovecho todo el kéfir que me hacen los niños refiérese aos nódulos. Eu tamén, sabedes que pasa? Tamén unha vez unha ofendida, pero sin maldad, quero dicir, escribeu un mensaje dicíndome que sentido ten poñerte a facer kéfir na casa para despois
facerlle unha tal, e quitaslle o suero, e faz mantequilla, de que che vale se lle tiras todos os beneficios que ten o kéfir. Eu fago o kéfir porque me gusta, porque me senta ben. O leite non podo tomalo, pero o kéfir podo tomalo. Entón, eu na miña casa fago o kéfir, pois, para ter un lácteo que tomar. Porque cando está na nevera pareceme super refrescante. Para min no verán tomar o kéfir así, glu, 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 glu. Pareceme refrescante, pero que flipas. Porque me soluciona moitas veces unha cena con unha pouca fruta cortada e o kéfir. Porque me gusta, porque me dá a gana. Iso para empezar tamén. E despois, claro, hai cousas que eu podo tomar con kéfir, pero que non podo comprar. Por exemplo, non sei, a mantequilla sin lactosa, imagínate, ou así, non? Que a mitad da lactosa vai ser no suero, que eu só o sei. Pero tendo kéfir como teño feito na miña casa, que sei como está feito, que non é, o sea, non ten elaboracións, non ten nada, eu prefiro comer o que fago eu. É facer queso de untar, é facer queso seco, é facer queso para botarlle ás pizzas, co meu kéfir, é facer a mantequilla, que, por certo, teño que facer esta semana, ou así un día destes, mantequilla, un vídeo destes de 30 minutos que non lle gusta aos que teñen máis presa que a min, facer un vídeo de 30 minutos de como facer a mantequilla de kéfir, tan maravilloso, os pelos. El que está interesado en ver el vídeo hasta 2 veces o más. Ignacia, estoy totalmente de acuerdo. Yo hace poco que te descubrí, pero creo que pocos vídeos me quedan, algunos 2 veces. Porque eu penso como a Ignacia. Eu teño visto vídeos de xente, isto repito moito, pero porque é verdad. O sea, os japoneses, a xente asiática lévanos moita ventaja sobre cultivo, sobre cuidado, porque, non sei, para min teñen moitísima experiencia, saben moi ben do que falan, son xente moi preparada, moi vinculada á terra, que por riba de todo, sin saber a mellor nin o que carallo é o cambio climático do que fala todo o mundo, xa coidan a terra, e coidan o entorno, e coidan o seu medio ambiente, porque veneran a terra, o sea, porque a adoran. Entón, para min, levannos ventaja. Eu miro moitos vídeos de xente daí, están en chino, e moitos deles, e mira que son vídeos, ese sí que ás veces fanse largos, porque eles non teñen presa. Se queres ver o vídeo, velo. E se non queres ver, pois, siguiente, así para arriba, listo. Pois o que fan é, mentras están explicando unha cousa, en chino, evidentemente, eu vexo en chino, pero eu vexo o que fan cas mans, e a mí se me chega. Pois, ao mellor poñenche un chorro de agua caendo que teñen ali na horta, clu, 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 e esa imagen dura ao mellor 40 segundos, 50, 60, solo mirando como cae a agua. E ao principio dixeu, para que poñen esa imagen tanto tempo? Ou a imagen da luna, tamén lles gusta moito poñerche, están facendo o vídeo, cortan o vídeo e poñen a imagen da luna, e unhas nubes que pasan así pola luna de noite, e depois cando lle dá a gana, siguen co vídeo. Bueno, pois aprendín a miralos desde a súa perspectiva, e a súa perspectiva é que non teñen presa. E se o queres mirar non teñas presa, e se hai que estar mirando para a luna e para as nubes que atravesan a luna durante 1 minuto inteiro, pois aproveita para pensar, para recapacitar, para, pois, ademais sempre poñen unha musiquiña así como tin, tirin, tin, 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 bueno, china. E ao final acabas, pois, relajadísima vendo un vídeo deses. Eu que sei, bueno, pois eso. Non sei en que estaba, porque eu tamén son moito de irme polas ramas e depois non sei nin onde estou. Outra lesma! Probo o gazpacho para refrescar no verán. Soy joven. Aí vai. Xa encontrei a lesma, María de las Mercedes. A ver. Aí vai. Ocultar. Aí está. Xa marchou, xa se foi, que tiña máis que facer e marchou, que lle dean. Nin de coña, Galicia sempre pa diante. A mí me encanta como hablas, necesito que hables así.
para entenderte. Eres un encanto. Gracias, Abela. Moitas gracias. Hónrache que defendas a nosa cultura. Pero, Santiago, vouche dicir unha cousa, non fago por honra. Fago porque é parte de min, fago porque non sei ser de outro xeito. O sea, non entendo facelo de outra maneira. Son así xa eu. Cando se plantan os boniatos? Así, aquí, sí, mira, os boniatos aínda é moi temprano para plantalos. Outra vez, non me dis de onde eres, María Castro, pero Castro Pena sona moi gallego, entón eu vou entender que eres daqui de Galicia. Por que vos digo isto, María Castro? Porque é moi importante para min que me digas, polo menos que eres de Lugo, de Coruña, de León, de Zamora, de Chile, Ecuador, Bolivia, máis ou menos para situarme, porque dadevos conta que aquí ahora mismo neste chat, aquí sígueme moitísima xente que nunca me cansarei de agradecer de todo o mundo, dos países máis insospechados. Entonces, si ti me preguntas, bueno, a ver, chamándote Castro Pena, sei que eres de por aquí da Terriña, pero claro, se me preguntas cando se plantan os boniatos e ao mellor eres de outro hemisferio, porque non, nós, España, estamos no hemisferio norte, pero pois Chile, Argentina, Ecuador, Perú, Bolivia, que están no outro hemisferio, non están nin empezando, están agora empezando o otoño, están en diferentes sitios, entonces é importante que me digades de onde eres. Pero bueno, se eres daqui de España, vamos a poñer Castro Pena que poda ser de Madrid, é moi temprano, porque os boniatos non se van a dar ben en unha terra encharcada, pudren enseguida. Outra cousa, o que tendes que facer é, mira, falando de boniatos, vou vos enseñar. E con isto a mellor se non me dá tempo. Mirad onde teño as plantiñas, aínda ali. Vamos alá. Este é un boniato meu. Un boniato é un tubérculo, non? Parecido á patata. Nunha parte, o boniato, porque non sempre ten esta forma, ás veces son redondos, ás veces teñen como formas raras ou son máis alargados ou así. Nunha parte ten como un cotelo, unha cicatriz que é o ombligo. O ombligo era por onde estaba unido a nai, como a nós, exactamente igual. Mira, pois son plantas, pois o mismo. Esta é a parte onde estaba unida a nai, esta é a parte apical, onde non estaba unida a nai. Pola parte apical vai a empezar a botar brotes. Estes brotes, este non porque o vin así aquel lado e tal, pero vou só truxen agora para arriba para poñelo en agua. Estes brotes empezan a botar unhas folliñas. Vedes as folliñas? Bueno, aquí neste ao mellor vese mellor. É que non, eu non vexo ben, sempre vexo a cámara isto máis mal que... Bueno, pois eso, que está botando unhas folliñas, non? O boniato non se planta así, non é como unha patata, non se lle quita este cacho e se planta este cacho porque pudre, non vai arriba. Olvidadevos que é imposible que nasa así. Que hai que facer? Agora eu isto vou no quitar por aquí, vou no cortar por aquí, isto vou no comer, porque isto xa non vai a botar brotes ningúns, onde están concentrados os brotes é no ápice, na parte apical, e vou a cortar por aquí. Entonces, isto que vou no poñer en agua, que lle toque a agua máis ou menos a todos que estean húmedos, e o que van a facer cando collan agua é empezar como a crecer e botar follas grandes. Cando as follas teñan polo menos 1,5 centímetro, 2 centímetros, e teñan polo menos 2 ou 3 follas, ou 4, teños que sacar do cacho de boniato. Hainos que sacar. Dáselle así, non quito ningún porque me fan falta, ten só os 6, e son os que me fan falta para plantar logo. Pero, bueno, dáselle así para o lado e quítase, sin nada de boniato, sin nada de carne, solo o que é o germen este. E despois, estes póñense en un vasiño con agua, que toque solo a parte de abaixo en agua, donde non lle dea a luz directa, pero sí que lle dea claridade. E esa agua hai que manter limpa, sabes? Se che colle suciedade ou así, cambia, ponlla limpiña. En pouco tempo, se hai caloriño no sitio onde os tes,
bota raíces, pouco tempo, que a mellor pode tardar 20 días ou un mes en empezar a botar raíces. E cando teña unhas boas raíces blancas, porque as raíces que vai a botar son blancas, que son as que están, non bota estructura, non bota raíces de estructura, non como outras plantas, bota xa as raíces que van comer. As que van comer son as blanquiñas, as que parecen como fío dental, non? Ou fío de coser, esas son as que van comer. E despois, esas raíciñas, cando estean xa grandes e teñan casi o mismo tamaño que a planta de arriba, iso é o que plantamos. Pero hasta, por exemplo, abril ou maio, non o plantedes, porque é moi cedo. Ou tendelo que cubrir con unha malla térmica de cultivo, eso sí, xa son as 8. Tería delo que cubrir, porque os hai que proteger, que son moi delicados, sobre todo co chan encharcado e cas chuvias. Entonces eu diríache que habría que esperar hasta abril. Abril empeza a ser un bo mes para plantar xa casi de todo. Bueno, non fagas caso se non vas a tolear. Eu quero che seguir vendo, aprendo moito de ti. Moitísimas gracias, tocalla. Dinos, Carlos, Nusca, penso que dentro de pouco en YouTube incluirán traducción simultánea ou subtítulos nas outras linguas. Así que a chorar a canjas. Pero sabes que pasa, Carlos? Madre mía, estaban outra vez bloqueados os mensajes e están entrando ahora todos. Mira, Nusca, xa sabes que tes unha ferramenta no canal de YouTube para nomear secretarios. Pois non sabía da túa confianza para botar insecticidas ás lesmas. Carlos, ti que sabes? Ti sí que sabes, o sea, ti xa vas a ser o meu secretario tamén. Vou mirar como é iso dos secretarios para nomear secretarios. Sería un honor que foras o meu secretario para botar insecticida para as lesmas. Que? Que vou a nombrar un secretario aquí. Técnico non, home, como vamos a votar ao técnico? Se o técnico é o que me axuda na supladura, Dios, está a todas, está ali na esquina do sofá, Dios, está a coitar, Dios mío. O técnico que pensou que agotaba. Que me dixo antes, Carlos? Nos que ti tiñas que ter un programa na TVG estilo cos pés na terra. A horta de Nusca. Bueno. Sabes, eso, quería contestar a isto a Carlos. Sabes que di, non? Incluirán traducción simultánea ou subtítulos nas outras linguas. De feito, en Instagram xa o hai, en Facebook tamén xa o hai, pero sabes que pasa? Que teñen traducción do gallego, pero do gallego de Galloso, quero dicir, do gallego que se fala normativo, que se fala nas televisións, o que se fala... Bueno, eu a televisión é máis falo o meu, quero dicir, eu falo a miña variedade dialectal. E a inteligencia artificial non sabe detectar o seseo, nin a geada, nin a cheada que temos aquí. E xa non che falo dunha característica tamén dialectal que cambiamos a elle por unha ñ. Trouxenñe. Aquí hai moita xente, sobre todo xente maior, que cambia a elle por unha ñ. Ou leviñe. Entón, iso a IA non o detecta, entón, ás veces traduce, pero barbaridades, o sea, fai como... que está traducindo este? Bueno, pois nada, o dito. Carlos, vou a mirar... Saludos ao técnico de Aurora. Saludos. Nieves, un bico desde Vigo, xa nos manda un aquele hasta o próximo día. Escoita, esperadme aí que non marche ninguén, o próximo día. Escoitade, o próximo fin de semana non vou a poder estar con vos, é que este é unha tristura, Dios mío, vamos a ter que poñelo o viernes.
o directo, si podedes, porque mira, dígovos, o sábado, o próximo sábado, día 21, vou estar nunha tienda que hai en Santiago e que tamén teñen outra tienda en Valga, en Pontecesures, Padrón, e outra en Santiago, que se chama O Forno Garden. Bueno, é unha tienda maravillosa, se non fostedes a ela, recoméndovolo porque entras e na máis entrar pola porta parece que entras en un mundo de hadas. Téñeno tan ben posto, tan ben organizado, tan cheo de tantísima variedade de todo que ides a tolear, porque eu non conocía a tienda, tuve que ir porque me regalaron unha cousa que tuve que ir a cambiar ali, a mirar. Cando entrei na tienda fixen, así este que salín. Bueno, pois eso, que vou a dar unha charla no Forno Garden. Escribes así. E onde é en Santiago? Compoñédedes no Google Maps o Forno Garden Santiago, lévavos á porta. Lévavos á porta. Por onde é? Pois por onde o Decathlon e o Leroy Merlin, pois bueno, pois por ali cerca. Que pasa? Ese é o sábado, día 21, pero o domingo, día 22, o sea, o día seguinte, as 2 ás 10:30 da mañán, vou tamén ao Forno Garden, pero a Valga, a Pontecesures. Así que, se queredes verme e estar comigo, e tendes a oportunidade de acercarvos o sábado a Santiago ou o domingo a Valga, tendes que inscribirvos na página de O Forno Garden. É moi fácil, en Instagram, ides a Forno Garden, hai unhas letriñas azules, clicades aí, deslizades hasta encontrar cursos de Nusca. En Valga quedan plazas e no de Santiago quedou que xa non quedaban plazas, porque vou dar a charla ali xusto dentro da tienda. O sea, é a tolear para comprar cousas. Así que vos parece que fagamos o directo, madre mía, o viernes? Parécevos, porque a min dame pena, aínda que non sea unha hora inteira. Quero pensar que non teño nada o viernes porque non o teño anotado, pero penso que non. Queredes facer o directo o viernes ás 7, como sempre? Si, dinos Monse Otero. O Forno Garden de Valga é onde merco eu todo. Pois, se queres, vémonos ali o domingo, día 22, ás 10:30 da mañán. Así que eu, sí, bueno, di bastante xente que sí. Correcto, me parece bien. Perfecto, a que hora? Ás 7, por non cambiar a hora tamén, porque se cambiamos o día e cambiamos a hora, se pode liar parda. Entón, mellor é non cambiarse a hora nin nada. Hola, Merce, me regalaron búlgaros e llevan 3 días en leche entera fresca, pero no espesa, solo por arriba, unos centímetros. ¿Será por el frío? ¿Debo cambiar la leche? ¿Qué hago? Mira, Merce, non pasa nada. Cando che dan os búlgaros, date conta que son seres vivos, viven en unha comunidade kefirana, chamase o mundo kefirano, viven aí nesa comunidade. De onde veñen, tíñano nunhas características de humedad, de temperatura, con un leite que tiñan eles, tratábanos dunha maneira, e ti valos a tratar de outra maneira, cambiaste o ruído do sitio, todo lle vai a afectar. Dalle tempo a que se habitúen. Queres cambiar ese leite porque leva 3 días, non tes confianza, que non vai pasar nada, pero ti podes colar, non os laves nunca, volvelos a meter no cacharro e volves a meter leite, menos da que botastes ao principio, a mitad do leite, hasta que empecen a coller o ritmo da túa vida, da túa maneira de tratalos, e vaille ir ben porque non ten por que non irlle ben. Bueno, e nada máis, miña querida xentiña, contestiña aquí a esta muller porque eu creo que xa mandou un mensaje 2 ou 3 veces. Así que, bueno, de todos os xeitos xa sabedes que me podedes mandar as preguntas á Radio Gallega, e ali están sempre máis van a pasar. Como está a túa madre? Está genial! A miña mamá está perfecta, morrendo cajana de vir á horta. Pero claro, como está a chover. O Forno Garden en Cordeiro, Valga, na recta de campaña. Vale, pois Santiago, vémonos ali.
o sábado, ás 10:30. Pero hai que inscribirse na página do Forno Garden de Instagram. Ou, bueno, se lle chamades por teléfono, ao mellor tamén lo poden facer eles, non sei. Bueno, que eu non organizo o que organizan eles, entonces, pois, nada, vémonos o viernes de 7 a 8. E nada máis, miña querida xentiña, veña, vamos alá. Viernes, boa semana. A xente que sea desde Sille de alrededores, beso vos mañá, sobre as 5 da tarde. Bueno, teño o cartel xa no meu aquel tamén de Instagram. Biquiños, e hasta o viernes. Me imaginaba que estaban en adaptación. Sí que o están, o sea, sin lugar a dudas, non lle vai a ter problema ningún, non van a ter problema ningún, vai xa ir genial. Veña, miña querida xentiña, coidadevos todos. Carlos, vou mirar por ascenderche, Veña, ta semana!